Cambados prepárase para tremer de medo cun Samaín terrorífico. A vila celebrará diferentes actividades entre o 24 de outubro e o 1 de novembro para animar a veciñanza. Unha das máis novidosas será o sábado 28 coa procesión da Santa Compaña, grazas ao traballo da Escola de Música da Vila. A banda xuvenil do centro, que está formada tamén por 40 alumnos, interpretarán unha marcha terrorífica de 3 minutos e medio, 4 de duración, desfilando, non? Temos todo listo, atriles de marcha para tocar e andar ao mesmo tempo, luceciñas, porque intentaremos que estea todo o máis oscuro posible, ca axuda do Concello, e faremos unha saída da Santa Compaña onde non solo a banda xuvenil tocará unha peza de Samaín, unha peza de terror, senón que iremos acompañados tamén por todos estes 100 alumnos que falei antes, cantando. A Escola de Música tamén realizará actuacións do 24 e 27 de outubro nun auditorio municipal preparado para a ocasión. A procesión da Santa Compaña non será a única que percorra as rúas de Cambados. O día 30 terá lugar o desfile terrorífico con 3 saídas que inclúen diaños, camiñantes brancos e un dragón. E todo iso vaise celebrar pois o domingo, saindo dende aquí, dende a Praza do Concello ás 4:30, son 3 desfiles seguidos, Praza do Concello, Paseo da Calzada, Rúa Príncipe, Praza Sorei, Rúa Real e Praza de Fifiñáns. As actividades continuarán cunha sesión DJ terrorífica pros máis pequenos, a festa meiga e pecharase como agosto popular. O día 1, a partir das 7 da tarde, na carpa que vai estar instalada na Praza de Fifiñáns, o que facemos é aproveitar a carpa onde vai instalado o Mercado das Flores, que ese mesmo día 1 pola mañán xa deixa de celebrarse, entón aproveitamos esa carpa e vamos celebrar ali un magosto popular asando castañas e aberto pois a participación de todo o público completamente de balde. En total serán 9 días de festas, de actividades para celebrar unha das festas máis tradicionais galegas con música, disfraces e moito sentido do humor.